Bo día a toda a audiencia de Radio Turonio. A data de hoxe, como sabedes, foi declarada polas Nacións Unidas como Día Internacional para a Eliminación da Violencia contra as Mulleres. E para que serven os días internacionais? Pois a celebración dos días internacionais danos a oportunidade de sensibilizar o público en xeral acerca de temas de interés e sinalar que existe un problema sen resolver. O obxectivo é dobre, por unha banda que os gobernos tomen medidas e por outra que os cidadáns coñezan a problemática e tomen conciencia. E cal é unha das violacións dos dereitos humanos máis extendidas, persistentes e devastadoras do mundo actual é, exacto, a violencia contra mulleres e nenas. Para contribuir á celebración deste día, estamos hoxe aquí Irene e Begoña no control, e nos micros, Lía, África e máis eu, Isma, facendo este pequeno, pero importante programa radiofónico. Se alguén quere participar, pode vir aquí á radio. Comezamos. Una niña triste en el espejo me mira prudente y no quiere hablar. Hay un monstruo gris en la cocina que lo rompe todo, que no para de gritar. Tengo una mano en el cuello que con sutileza me impide respirar. Una venda me tapa los ojos, puedo leer el miedo y se acerca. Tengo un nudo en las cuerdas que ensucian mi voz al cantar. Tengo una culpa que me aprieta, se posa en mis hombros y me cuesta andar. Pero dibujé unha puerta violeta. Nesta primeira sección do programa, queremos puntualizar algunhas cousas sobre a violencia contra as mulleres en xeral. E despois pasaremos a falar máis polo miúdo de violencia entre adolescentes e tamén trataremos o tema dos micromachismos. Para empezar, lembremos que no que vai de ano morreran en Galicia 5 mulleres. E no Estado español xa van por 52. Pero iso non é máis que a punta do iceberg da violencia, o que é visible. Hai moitas máis violencias. Fixadevos que, en forma xeral, a violencia contra as mulleres exércese de moitas formas, física, sexual, psicolóxica e económica. Con máis detalle podemos falar no mundo inteiro de violencia por un compañeiro sentimental, Violencia física, maltrato psicolóxico, violación no matrimonio, feminicidio, asasinato, violencia contra os fillos para donar as mulleres, violencia sexual e acoso, violación, abuso sexual infantil, matrimonio forzado, acoso na rúa e ciberacoso, explotación sexual, escravitude, mutilación genital, matrimonio infantil, por non falar da violencia contra mulleres de colectivos LGTB. Garganta que vuela con fuerza. Tengo la necesidad de girar la llave y no mirar atrás. Así que dibujé. Non nos gusta, nadiña de nada, esta situación. E é por iso que estamos aquí aportando unha migalla para que o noso centro sexa un espazo totalmente libre de violencias machistas. No significa no, asúmelo, tú no tienes el derecho de forzar a quien no quiere. No significa no, recuérdalo, no se tienen relaciones si uno de los dos no quiere. Me parece vergonzoso tener que seguir luchando porque una mujer puede ir sola por la calle andando, que se siga cuestionando su forma de vestir y por llevar falda o vestido digan ¿dónde vas así? Que tenga que ser valiente en vez de poder ser libre, que por ser mujer viva con miedo es inadmisible, que si un tío liga mucho sea el más guay de la panda, pero si lo hace una chica se piense que es una guarra. Basta de machismo, la mujer no es inferior. A seguir nesta sección, imos falar da raíz do problema da violencia, o machismo. Xa, escoitaríades algunha vez dicir que xa estamos fartos de falar de isto. ou, bueno, creo que estés exagerando. Ou, tamén hai mulleres que maltratan os homes. Ou unha das máis actuais, son unhas feminazis. Moitos homes sintes atacados cando se saca o tema do machismo e o feminismo, pero lembrade que o feminismo é simplemente un principio de igualdade entre homes e mulleres en dereitos e deberes. Feminismo non significa contrario de machismo. Claro, que se loita pola igualdade é porque alguén está tendo privilexios de algún tipo. E cando che cuestionan os privilexios, iso molesta. Para esa xente que nos chama feminazis, todo estaría mellor se ninguén se movese de sitio e todo seguise como ata agora. Iso é machismo. Still be here, stargazing. I still look up, look up, look up for love. I will still be here, stargazing. A
violencia contra as mulleres leva existindo moito tempo, pero agora máis que nunca, as mulleres non fican caladiñas. Que pasa entre a xente nova, a xuventude? Pois mirade, segundo un estudo elaborado pola Delegación do Goberno para a Violencia de Xénero, aínda que a maioría dos mozos e mozas españoles consideran inaceptable a violencia de xénero, non todos os comportamentos se identifican con violencia machista. Sí, por exemplo, os adolescentes consideran normal controlar a parella. Incluso hai quen pensa que se te queren controlar é porque te queren moito, pero en realidade o que queren é dominar moito. O machismo é unha ideoloxía que considera as mulleres inferiores aos homes. Entón, que é un micromachismo? Pois un micromachismo é basicamente como un machismo oculto. Son accións ou situacións cotidianas que están tan interiorizadas que ás veces non nos damos conta da carga machista que conteñen. É un machismo silencioso e sutil. Queredes algún exemplo? Damos paso ás nosas colaboradoras que recolleron algúns micromachismos habituais. Exemplos de micromachismos. Micromachismo número 1. Distinguir entre señorita e señora é algo que só fai coas mulleres. Non se distingue entre señorito e señor. Con miedo es inadmisible. Que si un tío liga mucho sea el más guay de la panda. Pero si lo hace una chica se piensa que es una guarra. Basta de machismo. La mujer no es inferior, ni un objeto ni una esclava. Micromachismo número 2. As mulleres asumen que o resultado dunha tarefa doméstica é sempre a súa responsabilidade. Frases como "déixame que xa o fago eu" ou "quita que eu acabo máis rápido" solo contribúen a que elas sigan facendo o que eles tamén deben facer. Una mujer puede ir sola por la calle andando, que se siga cuestionando su forma de vestir y por llevar falda o vestido digan. Micromachismo número 3. Frases como "eres unha histérica" ou "estás exagerando" corresponde co tópico de que a muller é unha sentimental impulsiva incapaz de razonar. Me parece vergonzoso tener que seguir luchando porque una mujer puede ir sola por la calle andando, que se siga cuestionando. Micromachismo número 4. Saudar con dous bicos a ela, pero dar a man a él. No significa no, asúmelo, tú no tienes el derecho de forzar a quien no quiere. No significa... Micromachismo número 5. Os coidados dos fillos son cousas de mulleres. Un pai que cambia pañais e coida dos fillos é considerado un padrazo, e unha muller madraza é unha nai que mima os fillos. Falda o vestido digan, ¿dónde vas así? Que tenga que ser valiente en vez de poder ser libre, que por ser mujer viva con... Micromachismo número 6. Un home nun transporte público que vai espatarrado ocupando os espazos dos e das demais. Si uno de los dos no quiere. Me parece vergonzoso tener que seguir luchando porque una mujer puede ir sola por la calle andando, que se siga cuestionando su forma de vestir y por llevar falda o vestido digan, ¿dónde vas así? Que tenga que ser valiente en vez de poder ser libre, que por ser mujer viva con miedo es inadmisible. Que si un tío liga mucho sea el más guay de la panda, pero si lo hace una chica se piensa que es una guarra. Basta de machismo, la mujer no es inferior, ni un objeto ni una esclava que se debe a su señor. Basta de machismo, el hombre no es superior, ni tiene el derecho a decidir para ella lo mejor. Tú eres un maltratador, si te crees mejor. Micromachismo número 7. Un home que sai do traballo vai descansar e pensa que lle van dar a cea. Unha muller que sai do traballo sai para traballar en outro sitio, a súa casa. Tienes el derecho de forzar a quien no quiere. No significa no, recuérdalo, no se tienen relaciones si uno de los dos no quiere. Micromachismo número 8. Cando un neno pequeno ou non tan que... Ui. Por llevar falda o vestido digan, ¿dónde vas así? Que tenga que ser valiente en vez de poder ser libre, que por ser mujer viva con miedo es inadmisible. Cando un neno pequeno ou non tanto ten que ir ao baño ou vestiario público sempre vai ao de mulleres coa súa nai. Si uno de los dos no quiere. Me parece vergonzoso tener que seguir luchando porque una mujer puede ir sola por la calle andando, que se siga... Micromachismo número 9. Cousas boas: cojonudo, la polla, machote. Cousas malas: coñazo, nenaza. Si un tío liga mucho sea el más guay de la panda, pero si lo hace una chica se piensa que es una guarra. Basta de machismo. Micromachismo número 10. Hoxe estás de niñeira. Non é unha niñeira, é o seu pai. Coida a súa filla porque é a súa responsabilidade. Me parece vergonzoso tener que seguir luchando porque una mujer puede ir sola por la calle andando. Micromachismo número 11. Vai a modeliño, nas bodas, graduaciones, entregas de premios, etc. Coméntase a indumentaria das mulleres e realízanse críticas moi duras a quen se sae da norma. Por suposto, eles irán cómodos e elas embutidas e con tacóns. La mujer no es inferior, ni un objeto ni una esclava que se debe a su señor. Basta de machismo, el hombre no es superior. Micromachismo número 12. A un home pídeselle que axude nas tarefas do fogar. Unha muller sempre é considerada responsable desas tarefas.
O home sempre vai preguntar á muller: que che fago? Que compro? Que fago de comida? Non colle a responsabilidade. Agora damos paso a un pequeno coloquio que vamos a facer aquí sobre este tema. Vos que opinades sobre os anuncios no que utilizan o corpo das mulleres? Eu opino que non teñen por que salir corpos de solo mulleres porque temos idealizado que as mulleres teñen que ter un estereotipo e non é así, as mulleres poden ser como queren, poden ter curvas ou non. Sempre que vemos mulleres en anuncios son moi guapas e teñen moi bo corpo e tamén poden salir mulleres que sean distintas a elas pero que tamén podan salir. E tamén cos homes non pasa o mesmo, é dicir, as mulleres a imaxe idealizada, pero os homes non. Entón, que os parece iso? Sí, eu estou de acordo con África. E despois tamén os produtos de belleza, non? Sí, nos produtos de belleza sempre soen sair as mulleres e non soen sair homes anunciando outro tipo de cosas, sempre soen sair as mulleres e non entendo por qué tamén teñen que salir homes, non solo mulleres. Se pensa que as mulleres teñen que ir máis arregladas ou que lle importa máis como se vean que os homes. Despois, co tema das canas, que pensades cos produtos dos tintes entre mulleres e hombres? Aí estou eu, que a min pareceme que as mulleres sempre se preocupan máis por teñirse o pelo, ir ao traballo e ir, sabes, teñirse o pelo porque o que pode pensar o xefe ou así, sempre é o que me decía a miña nai, por unha amiga que ten a miña nai, e por iso que teñías o pelo porque tiña medo que dixera o xefe ou así, sabes, e os homes tampouco se tiñen o pelo, son sempre as mulleres o que se tiñen. E os homes por que pensades que non se tiñen o pelo? Les da igual ou... dicendo pareces unha muller ou cousas así. E despois, nos Xogos Olímpicos vedes algún tipo de machismo ou... Pois sí, moitos, sobre todo nas distancias e saltos, que os homes se lle poñen moitas máis distancias e as mulleres se lle poñen moitas moi poucas. Eu recordo o ano pasado facendo o test de Cooper, todos os nenos se queixaban de que todas as nenas tiñamos que facer menos, máis tempo. Máis tempo? Menos vueltas. Que opinades sobre que os homes tean mellor pagados no fútbol e as mulleres non cobren tanto? Pois a mí pareceme mal, porque eu creo que hai mulleres que xogan ao fútbol e que son máis boas que os homes, e creo que deberían ter un sueldo considerablemente como o dun home e non ter un sueldo tan baixo, porque hai o que dixen, hai mulleres moi boas no fútbol e que destacan moitísimo e que deberían cobrar moito máis que algúns homes que xogan ao fútbol, e que non quere decir iso que as mulleres sexan menos, é igualdade, sabes? Non... Para ti, que é o máis importante para elexir unha parella a un home? En que pensarías? O sea, non pensaría no físico, senón máis ben na personalidade desa persoa. En canto cando as mulleres chegan a casa e teñen que traballar ou facer os traballos da casa e os homes son os que levan o diñeiro a casa, que opinades ante iso?
Pois non, eu creo que non debería ser así, porque os homes tamén teñen que axudar nas tarefas de casa, o de traer os diñeiros aos homes, que as mulleres tamén teñen o traballo, tamén traen diñeiro a casa, non ten por que ser así o que dicen. Que opinades aquí, por exemplo, no instituto, da violencia, do acoso que sufrí, do acoso no instituto? Pois deronse casos, eu coñezo algún caso de violencia, de acoso no instituto. Pareceme horrible, porque non debería haber acoso. Tendríamos que levarnos todos ben, porque non, a ver, que se metan unha persona, xa home ou muller, non se pode facer iso, porque está moi mal. O sea, acoso non se pode facer. Ás veces, cando vamos aos baños, vemos que as mulleres teñen tamén un bebé ao lado e os padres solo teñen o signo de homes. Que opinades ante iso? Eu penso que, como xa se supoñe, tamén os pais teñen a responsabilidade de cuidar o fillo. Entonces, ou hai un sitio aparte para cambiar os bebés, ou hai nos dos baños. E despois, aquí nos vestiarios, por exemplo, eu escoitei en algunha rapaza que se queixa de que algún neno entra no baño das mulleres ou nos vestiarios. Que vos parece isto? Os pasou algunha vez? Sí, a min sí, e penso que non pode ser así, xa que todos temos as nosas intimidades e non teñen por que entrar no baño a ver o que pasa nin o que facemos, así que eu creo que cada persoa ten que estar no seu baño correspondiente e non intentar entrar o do outro xénero. Que opinades sobre a música de reggaetón? Que hai música de reggaetón machista? Pois moi machista, a verdade. Pareceme que hai que empezar a cambiar as cousas por reggaetón máis igualado e non falar tanto como unha persoa machista, senón como unha persoa igual que quere a igualdade no mundo. Eu a verdade é que estou bastante de acordo con Luna. Isto de pouco a pouco deberíamos cambiálo. Eu casi non escoito reggaetón, escoito máis outras cousas, pero sí que é certo que nas festas ou así que escoito non me gusta nada o que din, pero o ritmo pode. Por outros temas, por exemplo, algún de vos que practica algún deporte, dependendo do deporte, hai máis homes ou mulleres. Entón, pois, que faríades para cambiar isto? Pois eu practico patinaxe e eu a verdade é que vexo que hai moitas máis nenas que nenos. Non sei. Por que crees que se dá isto? Pois porque a xente pensa que o deporte só é de nenas e non é de nenos, senón que en vez de ser dos dous, só é de un sexto. Bueno, compañeiros e compañeiras, ata aquí chegou o programa. Seguiremos informando. Despedímonos desexándovos un bon día sin violencia ni igualdade. E que sexades todos e todas libres e o máis felices posible. Fora machismo e dalle caña a igualdade. La forte tempesta d'abril, un oasi amarg pels teus enemics. Ets la forta tempesta